Bueno, pois, para non perder o ritmo, volvo a estar magníficamente acompañada. Estamos todos na mellor das compañías para continuar cas presentacións que configuran a xornada de hoxe. E, en primeiro lugar, vai a intervir Bernardo Maiz, historiador, tamén de longa traxectoria, desde hai moitísimo tempo que ven investigando e publicando moito en torno a temas moi variados, non? Porque non son os únicos os vencellados ao tema do franquismo, o tema da represión, da resistencia guerrilleira, etc., sino que tamén tocou outros palos, non? Pero en esta oportunidade pois foi convidado pola sección para falar dun dos temas que lle ten ocupado, bueno, desde hai moito tempo, pero que últimamente, non? Que é en relación á legislación naval militar, que tanto influiu precisamente en este tempo da República da Costa da que nos falaba Emilio Grandío. Cando queiras, Bernardo. Vades perdonar, pero non vedes que non teño a voz que me acompañaba. Eu era un magnífico baixo profundo e ahora me convertí en subterráneo, casi. Quero agradecer o convite duns e doutros, indudablemente de Fran Redondo, que xa fíxome honor, tuve o honor de lle prologar dos libros, cousa que indica que cheguei ao Olimpo dos deuses, claro, cando te invitan a prologar, non? Hai tempo xa, non? E sí que é verdade o que estabas a dicir ti. En segundo lugar, quero citar unha cousa que indicou Emilio. Eu me acabo de dicir que parezco un pimpollo, pero teño 72 anos. Por lo tanto, sí que tuve o privilexio, duro privilexio, de poder recoller moita información oral. E precisamente como historiador, fun dos que iniciei unha cousa que recordo que aquí, onde botei 5 anos e medio estudiando, pouco, pois foi considerado un herexe, que era a historia feita en base oral, que non vale. Temos falado moito, Emilio, etc., e eu, de que, habendo papeles, hai que combinar. E sí que é verdade, Emilio, que sabes ti tamén como amigo mellor, que as causas judiciais contan todas as mentiras posibles. Hai un refrán galego que coñeceremos todos que dice que os papéis teñen en conta do que poñen neles. Eu xuro e perxuro que, desde o punto de vista científico, non son menos fiables as informacións orais que as moitas das informacións escritas. Mes ben ao revés. E a que miramos causas judiciais políticas, neste caso, sabémoslo perfectamente. E, en cuarto lugar, vou comenzar cunha cousa de, recordades no ano 2006 que a Xunta de Galicia, naquele momento, convocou o Ano da Memoria. Ben, naquele momento, o Consello de Europa, o 17 de marzo, teño extraído aquí unhas frases de un manifesto que publicaron que marcaron esta investigación que comecei eu a facer naquele momento porque me din conta de que os xuristas non investigaban como creio que debía que facer o tema este da represión legislativa e que escasos historiadores ou historiadoras anduveran neste eido. En todo caso, si tiña que ver con outros eidos. Por exemplo, a represión sobre a muller, que, con gran alegría pola miña parte, está aceptablemente estudiada. As frases do Consello de Europa é que o réxime franquista impuxo a lei marcial en toda España, sometendo a xuízo militar a todo individuo considerado como opositor político. O réxime franquista privaba de toda garantía seria de defensa legal a todos. Ben, teño que aclarar tamén que eu por razóns de saúde familiar estou vivindo a cabalo entre o Seixo de Mugardos e a calle Urzaiz de Vigo. Para mí é unha auténtica locura este plano, entonces eu que sempre presumo de ser persoa moi de horario, pensaba que isto empezaba ás 4:30 e pensaba que cada un de nós tiñamos media hora. Como ven, equivoqueume de plano. Vamos a ver. Ao longo vamos a ver que legislación militar, naval especificamente, había no territorio español no 36. As leis militares españolas, todas elas parten das ordenanzas de Carlos III, pero, nomeadamente as da Marina, as de 1793 de Carlos IV.
E desas, con gran orgullo, por certo, para os historiadores, porque é un dos poucos estados do mundo actual que pode remontarse documentalmente a unhas cousas tan ben estruturadas como aquelas ordenanzas navales e militares. Ora ben, ao longo do século XIX e no primeiro 30 anos do século XX, con gran influencia británica, por certo, gran influencia británica na Armada, houve moi apreciable nos códigos que vamos ver posteriormente, que é o Código Penal de la Marina de Guerra do ano 1888, a Lei de Organización e Atribuciones de los Tribunales de Marina e a Lei de Enjuiciamento Militar del mismo ramo, así llamada ademais. Pero, atención, sempre prevaleceu sobre todo eso hasta 1945 o Código de Justicia Militar. Non sei se recordarán que en estudio este tema que nos ministerios tradicionais, igual que agora falamos do Ministerio de Defensa, os que vivimos 25 anos como a min do franquismo, había Ministerio del Ejército, Ministerio de Marina, Ministerio del Aire. Para atrás verán que hai Ministerio de la Guerra, que colle o Exército, e Ministerio de Marina, entendido, non? Bien. Hai un elemento máis que se hai aquí xente de familia de Marina, yo lo soy, meu avó materno era un chusquero da Marina, del Corpo de Máquinas, que se foi fora cando era primeiro maquinista coa Lei da Hazaña. Pero noutro eido teño algún familiar na Marina, pero non descendo, gracias a Dios, e ainda menos dos Pata Negra, non? Pero os conozo moi ben. Eu criei-me da cabalo dunha banda outra da ría de Ferrol e vivín dos mundos. E o mundo que vivía en Ferrol, na miña infancia e adolescencia, era un mundo da élite extraña que hai en Ferrol, que non é como un lugar como Vigo, con serveiros, médicos, etc. Eu son vigués con sorte, por iso podo falar, senón que era un mundo no que a miña muller, cando chegou a Ferrol, non entendía como mandaban máis que ninguén un señor que tiña galones. Era estaba acostumbrada a que mandaran a xente civil, nunha palabra, non? Entonces, a Marina é un grupo especial, é un grupo de guerra, é un grupo militar. Me explico isto tan demoradamente para poder aclarar unha serie de extremos que veñen despois. Na Marina hai, debido á pequenez dos barcos, ten que tener en conta este elemento puramente práctico, hai unha característica, entre moitas outras, que caracteriza que a estricta separación de espacios a bordo por especialidades e por graus, para non tropezar. É diferente nos submarinos, porque están moi apretados, non lles queda máis remedio que ser máis camaradas. E unha rigurosísima disciplina, moi superior a que pode haber no exército, e moito máis ainda no aire, entendido, non? Ficais a disciplina semellante sea os dos corpos especiales, simplemente, non? E tamén moita endogamia, e moito máis clasismo que, por exemplo, no exército de terra, a endogamia empezan a sumar apellidos, con guiones, non lles cabe no carné de identidade. E un fenómeno curioso, porque todo o mundo sabe que un general de artillería, un general de infantería, un general de intendencia ou de caballería mandan igual. Pero non sucede así na Armada. Na Armada, un almirante que pertence ao Corpo General ten maior rango nunha palabra que un general de máquinas. Me van entendendo, non? Bien. Entonces, este é un elemento que hai que teñer sempre que apreciar para entender o que sucedeu neste tema que nos ten aquí na Marina, non? Cando se proclamou a Segunda República, unha das primeiras medidas que tomou, casi se conocen como leis da hazaña, foi facer lixeras modificaciones da estrutura militar. Unha é o que me parece moi significativa, porque, claro, sempre se entendeu que os militares tiñan máis honor que os civiles. Por lo tanto, contradecir o honor militar é moito máis grave nun capitán de artillería que mí, entendido, non? Según eles. Bien, digo yo porque non supoño que saben que o goberno republicano impuxo un xuramento de fidelidade á República que dice: prometo por mi honor servir bien e fielmente a la República, obedecer sus leyes y defenderla por las armas. E que non quiera que se vaya. Por qué? Porque, mira, aprobei 3 días despois, o día 25, outro decreto polo que os militares profesionais podían abandonar voluntariamente o servicio activo, o que se chamou despois con Felipe González, reserva activa, nunha palabra, con soldo íntegro. Meu avó foi un deses. Abandonou a Marina de Guerra e se pasou a Marina Mercante e ganaba un montón. E gracias a eso, miña nai estudiou medicina en Ferrol, aquí. E continuou, por outro lado, cun elemento que na Marina provocou sarpullido, entende, non? Que é a unificación das escalas. Quero dicir, aqueles que procedían de tropa podían acceder ao cuerpo de oficiales. En terra, eso non provocou demasiado malestar porque era práctica habitual.
En Marina provocou un enorme resquemor. Como é posible que ese que estaba na camareta de suboficiales ahora pode estar na camareta ou na cámara, que é superior, na cámara de oficiales? E isto provocou enormes tensións, fundamentalmente a bordo dos barcos. E última, o día 11 de maio, ven que a República ainda non levaba un mes, anulan un elemento fundamental que foi reducir as competencias dos tribunales militares, igual que anularan o que eran as xurisdicciones especiales, que se cadra poderei explicar despois, se é que non saben xa como supoño o que é. A partir dese momento, as reformas militares vanse ralentizando enormemente e, finalmente, en xullo e setembro do 35, o goberno daquele momento, que non é o do primeiro bienio, paraliza absolutamente esas reformas. Pero, entre tanto, e atención ao que lles vou dicir, publican, no ano xullo de 33, Lei de Orden Público, na que o Estado, proclamar o estado de guerra, é competencia exclusiva do goberno. Ben, que sucede? Que chegamos á sublevación militar de xullo de 36 e aos bandos de guerra. O alzamento cruento, terrible, definitivo, que provocou unha cosa socialmente, empatando co que se viña falando aquí, tremenda, que foi que rematou traumáticamente as ilusións de que medraran 5 anos en liberdade, naquele tempo de esperanza, en palabras de Dieste, que foi o país, naqueles 5 anos, que un país que comezaba a cambiar. Mirade, eu sempre comento que miña nai, que estaba en quinto de medicina no ano 36, e que estaba próxima a FUE, decía que ela perdera a guerra 2 veces. A segunda como muller, pero a primeira como demócrata. Faltando os xuramentos, como se acaba de indicar, o desobedecendo o goberno democrático e recurrindo a unha legislación que estaba en estudio de resolvela, proclama bandos de guerra, varios, bandos de estado de guerra que continuou hasta 1945, que todos teñen padecida redacción. Teño aquí unhas frases do bando da Coruña, por exemplo, que serán tratados con todo rigor cualquier delito atentatorio e disciplina militar, etc. E eses bandos foron unificados pola Junta de Defensa de Generales Alzados no fundamental decreto, que recomendo a lectura porque pon os pelos de punta, decreto número 79 do 31 de agosto do 36, que situaba baixo a xurisdicción de guerra todos os hechos delictivos de origen ou fin político-social, que eles definían cales eran, claro. Especificamente, rebelión militar, adhesión a la rebelión, auxilio a la rebelión, resistencia, sedición, desobediencia. Todas as causas, e atentos a estos, serán instruídas, de guerra e de marina, serán instruídas por los trámites de juicio sumarísimo, según el Código de Justicia Militar, artículo 19, e título 17, e de suliñar que, sendo xuicios sumarísimos, non cabía recurso. E hai que suliñar que algún abogado civil meterelles algún gol. Quero dicir que Iglesias Corral, por exemplo, un personaxe curioso, foi abogado defensor de cargos caracterizados da cidade da Coruña. En Ferrol sucedeu exactamente igual, en Vigo exactamente igual, incluso militares. Vamos a ver, aquí todo o mundo sabe quen é María Xosé Queizán. Eu busquei a María Xosé Queizán a historia militar do seu pai, que era alférez de complemento no 36. E o alférez Queizán, que era abogado, defendeu, neses primeiros meses, poido defender a moita xente nos xulgados militares de Vigo. Hasta que dixeron que, mira, baja del Regimento de Infantería de Bélida e te destinamos a regulares. Estuvo combatendo e morrendo, curiosamente. Cando me falan a mí de determinadas cosas, é o exemplo que sempre poño. El teniente Queizán morreu no frente de combate en El Segre, en Balaguer, en un bombardeo republicano. Entendido, non? E cantos personas, defensores da República, morreron combatendo no bando republicano. E viceversa, claro. Entonces, non cabía recurso e estaba prohibida a intervención de abogados civis, que é moi importante que o entendan, porque cando se explica a composición dos tribunales, ali xurista só había un que era o fiscal. E aí crean, inmediatamente despois, en noviembre, el Alto Tribunal de Justicia Militar, formado por representantes de ambos corpos, donde encontramos a un personaxe de nefasta memoria, que foi, en aquel momento, o coronel auditor militar de Marina, Luciano Conde Pumpido, que non é o avó de Cándido Conde Pumpido, un tío avó. Ese tribunal foi transformado en setembro do 39 en Consejo Supremo de Justicia Militar, que non foi suprimido hasta 1987.
Entendido? Bien. Non vou desenvolver a rápida toma de Galicia polos sublevados, etc., pero sí que hai que salientar outra serie de aspectos. Chego á legislación. Mire, quizáis, se aquí xente que estudiara Dereito, na miña quinta ou algo máis novo, recordará un tocho terrible de Dereito de un señor apelidado Sánchez Agesta. Sánchez Agesta traen ilustre xurista como recalcitrante franquista. Escribe o seguinte: desde o primer momento los alzados, así, que querían organizar un Estado prescindiendo absolutamente das desprestigiadas instituciones vigentes hasta a fecha 18 de julio. E por tal, en outubro do 36, restableceron na súa totalidade as leis que citei arriba, nomeadamente o Código Penal de la Marina de Guerra e o Código de Justicia Militar de 1880, que estuvo vixente hasta o ano 45. Bueno, non é grato comparar, en absoluto, onde houve máis represión. Supoño que saben perfectamente que o territorio onde máis represión houve en Galicia temos unha nominal de 997 persoas de xullo de 36 a agosto do 75, Moncho Reboiras. Entendido, non? 1000 personas. Pero neste caso, vamos ver canta xente foi condenada a morte por sentencia de Consello de Guerra. De comezos de agosto a novembro do 36, de comezos de agosto do 36 a novembro do 39, foron pasadas polas armas de 225 a 230, repito, non estou falando da represión irregular, entendido, non? Que foi brutal. Bien. Eu teño encontrado documentos deso que te queda estarrecido, non? Direilles que durante anos abandonei este tema de investigación e investigar patrimonio marítimo que menos sangrante. Entendido, non? Hasta que, por razones de varias índoles, tuve que volver a isto, non? Agora estou facendo un traballo sobre o meu veciño e conocido, tiña 2 anos cando morreu, pintor Felipe Bello Piñeiro. Así que imaginen o cambio, non? Bien, foron pasados polas armas de 225 a 230 mariños de guerra. E ata 1939 foron executados noutros lugares de Galicia, marinos de guerra, estou dicindo de mariñeiro para arriba, de 10 a 15. Os que hai que sumar de 95 a 100 da mariña mercante. Entendido, non? Bien. E rematada a guerra, porque unha cosa que me sorprendeu deste tal, a represión empezou no 36, pero que non acabou no 39. Entón, claro, eu estou avanzando nos anos 45, 46, 47, porque é a realidade, non? Ben, en fin. Entonces, e finalmente, do 39 ao 45, executaron en Ferrol a 29 mariñeiros e cabos que combateran a Armada Republicana e que fiaran nas promesas do almirante Moreno Fernández de que non iba a haber represalias. Foi unha sorpresa para Xosé Manuel Suárez e para min, que traballamos moito xuntos, encontralos no arquivo, no libro, registro do cementerio de Canido de Ferrol e no de Serantes. 29. Ben, por comparar, na base naval de San Fernando, de Cádiz, que, como Ferrol foi ocupada en moi poucos días, non houve guerra en ningún lugar, Cicais en Galicia, o único lugar onde sí que houve algunha guerra foi en Ferrol, pero foi durante 3 días, do 36 ao 40 fusilaron en total civís, soldados e mariños a 194. En Ferrol, só mariños de guerra xa venen os que eran, non? E atención, que incluso máis sorprendente, e me alegro moito de que foran tan poucos, tomada polos franquistas a base naval de Cartagena no último día, exactamente, os 2 últimos días de marzo do 39, de aí ata 1945 foron executadas 179 personas en total, das que 115, 120 eran da Armada. E entre eles, 11 mariños que, fiados das promesas do mentiroso de Francisco Moreno Fernández, almirante e ministro de Marina posteriormente, volveran da flota que foran a Túnez. Sigo e vou concluindo. Rematada a guerra, supoño que saben que os ministerios de Tierra, Mar e Aire foron unificados moi tarde, no 86, no Ministerio de Defensa que ten ao frente esta señora tan pintoresca, actualmente. Ahora ben, desde que acaba a guerra, era a responsabilidade exclusiva do Exército de Terra aplicar a legislación non só ao personal propio, lóxicamente, sino aos civís. O sea, eles nos chaman paisanos.
acusados de delitos militares políticos ou de orden público, por exemplo, os soldados da República que continuaron a guerra na guerrilla antifranquista. Utilizando leis teóricamente elaboradas para xulgar a civiles exclusivamente. Entón, iso significa que, como a Armada non traballaba nese sector, nos arquivos, o número de procedimentos judiciais deste longuísimo período, que chega aos 63, como Fran conoce ben, en terra é moi superior en número de procedimentos judiciais ao que ten a Armada, que a partir deste momento só actuaba judicialmente con tanta eficacia burocrática como frialdade e rigor en asuntos referidos ao seu personal e ao seu ámbito de actuación que lles digo e non acabo. Desobediencia, insubordinación, motín, sedición, rebelión, piratería, fugas, sabotajes en buques ou instalaciones navais. Direilles que a Marina Mercante estaba rexida pola Lei Penal da Marina Mercante do ano 23, que enumeraba delitos que les van sonar a militares: rebelión, sedición, insulto superior, desobediencia, abuso de autoridade, abandono de buque, abandono de servicio, deserción e piratería. E remitía as citadas leis da Armada as acusacións de rebelión, sedición, deserción e piratería. Esa lei foi modificada no 46 e sustituída no 55 por unha lei de título máis longo e preocupante. Chámase nada menos que Lei Penal e Disciplinaria da Marina Mercante, por se acaso non chegaba con penal. Bien, que sucedía diante dun tribunal? Isto ten un proceso común, bueno, quieto, común ao xérito de terra, absolutamente moi semellante, non? É un proceso larguísimo de un xuez instructor que non é xurídico, que elabora un sumario cunha causa determinada. A min, na Marina, son moi curiosos e moi interesantes, a mí foron moi útiles sumarios para averiguar los hechos, para averiguación de hechos ocurridos en los lugares de residencia del personal de Marina. Dá unha información exhaustiva do que pasou o 18, 19, 20 e 25 de xullo en Fene ou en Malpica, en cidades, en lugares mariñeiros. Bueno, elaborado isto, le elevaba a auditoría, neste caso a auditoría de Marina, de Ferrol, da que dependía toda a actuación judicial do Miño Bidasoa, teñan en conta iso. É unha zona amplísima. O auditor, a auditoría, designaba un tribunal de militares ou de mariños, neste caso, sin formación xurídica. O único que tiña formación xurídica, tampouco os defensores tiñan formación xurídica, en casos excepcionais, era o vocal ponente, a veces, e o fiscal. Nos procedimentos é terrible porque abundan, son exhaustivos, son cienes e cienes e cienes de documentos, de papeles, repetidos moitas veces, o intercambio de documentación dunha causa a outra causa, subsumida unha noutra, e intercambio de causas de marina a causas de tierra e viceversa. E iso abunda nos erros. Ás veces tráxicos, como un caso que lles vou contar, que é que a causa 207/36 de Marina, na que o 8 de xaneiro do 37 ordenan por en libertad ao personal da Armada que se entregara a artillería, cando a artillería avanzaba de Ferrol hacia Pontedeume, no edificio do Concello de Fene, o 23 de xullo do 36. Había xente ali que eran desde mariñeiros de reemplazo hasta cabitos de la Marina, un subteniente e tal. Bien, curiosamente a resposta é que varios ya habían sido pasados por las armas. E o responsable destas cousas, hai que dicir os nomes dos verdugos, no Departamento Marítimo de Ferrol, o responsable do SIP, Servicio de Información e Policía da Armada, era o teniente de navío Antonio Pasquín Daván, tamén de infausta memoria. Nos consellos de guerra, atención, a graduación ou rango dos membros de tribunal estaba en correspondencia ao dos acusados. E cando estes eran civís, dependía da importancia da persoa xulgada do caso que se xulgara. Como dentro da sala se mantiña a xerarquía militar, se a presidenta do tribunal era coronela, o abogado defensor era capitán, usted se calla. Así de sencillo. Aparece recollido en algún caso. Concretamente, nun estudio moi profundo que fixen eu sobre o xuicio, condena e execución da Amada García e os compañeiros, o abogado defensor que se portou, un capitán de artillería e de tierra, pero vale como exemplo, López de Ayala, que comparaba a Mariana Pineda e a Amada García en concreto, pois foi mandado, foi silenciado varias veces polo presidente do tribunal. Entonces, nunca, que eu saiba, nunca un fiscal foi silenciado. Asinada a sentencia, esta era remitida á auditoría de novo, que a su vez a elevaba a Capitanía do Exército da Mariña a Ferrol, que a elevaba a súa vez ao Alto Tribunal de Justicia Militar,
E a resolución viña de volta coas penas ou aceptadas, ou rebaixadas, ou elevadas. E elevadas que, sendo de morte, precisaban a asignatura del generalísimo. Ofrezco dúas mostras de elevación obra do coronel auditor Luciano Conde Pumpido, posteriormente general. Unha delas é a causa 3736 contra os operarios do Arsenal de Ferrol, Manuel Hermida Toimil e Gonzalo López Pantín, condenados a cadena perpetua en outubro do 36 e por dictame do Dr. Conde Pumpido elevando a pena de morte executados na galería de tiro do Arsenal o 14 de xaneiro do 37. E outro é un caso que teño aquí todo vaciada a causa, a propósito, ben coñecido pola xente, por todos vos. É a causa 89-1937 instruída en Vigo por asalto ao Albou Eva, o 22 de abril do 37. En xulio do 37, o responsable de esconder na proa do barco, no interior, claro está, un voo grande que debaixo do camarote da cámara de mariñeiros en proa había unha trampilla que baixabas onde estaban as cadeas e máis un enorme alxibe, ali esconderonse 9 personas escondidas por un rapaz moi noviño, afiliado a CNT, como debía de ser, que era paleiro do barco, que era do Berbés, Ignacio Iglesias del Río, que tiña 19 anos. Bueno, descoberto todo aquilo, houve un suizo, un consello de guerra, se queredes despois teño aquí todo o material que saquei dai, hai debido... A veces hai un problema que a ninguén lle parece mal. A historia de Galicia moitas veces foi feita por literatos ou literatas, non por historiadores. En relación a este caso, eu conocín a filla do matrimonio que iba a bordo, que era amiga da miña sogra, e a verdade, dígala Agamenón, o su porquero, que neste caso soy yo. Ora ben, isto é o que me interesa para o que nos trae aquí. Rematando agosto do 37, este home, este rapaz, fora condenado a 30 anos por adhesión a la rebelión, Ignacio Iglesias del Río, rematado agosto do 37, o auditor Conde Pumpido, comillas, considerando la importancia del hecho en sí, que no es el primero de análoga naturaleza que se ha llevado a cabo por elementos marxistas rebeldes, es preciso en todo punto imponer al procesado, principal responsable del mismo, la sanción máxima, para procurar evitar la repetición de estos hechos en el futuro, al propio tiempo que, como ejemplaridad y lógica reacción social del nuevo Estado, contra los contumaces que en la retaguardia ejecutan tales hechos. E elevou a pena non un grado solo, podía elevar a perpetuo. Non, elevou a pena 2 grados, a morte. Ignacio Iglesias del Río, vecino do Berbés, de 20 anos xa nese momento, foi fusilado por un pelotón de mariñeros al mando dun alférez de fragata, donde está actualmente a ETEA de Vigo, o 21 de maio do 38. E vou rematando. Miren, non podemos esquecer a que se pode chamar pena menor ou delito menor. As desercións que non podemos cuantificar, pero que é impresionante, porque na base de datos que ti conoces tamén, da Marina, hai cienes e cienes e miles de causas por deserción, sobre todo a partir do 38, cando acabou Frente Norte. Pero que chega a cando que irades. Algúnha pintoresca, vos direi. Eu tuve un veciño que desertara e finalmente volveu no ano 50 e lle puxeron mes e medio de cárcel e 150 pesetas de multa. Por certo, non? Sino, as sancións económicas que estaban previstas na Lei de Responsabilidades Políticas en 1939 que os tribunales militares aplicaban. As condenas a longos anos de traballos forzados no penal do caserío de Osío, en Cádiz, que eu conocín non como preso. E as numerosas expulsiones da Armada, sobre todo, curiosamente, a un cuerpo técnico moi cualificado, que é un detalle que lles vou dicir cando van vaciar a taquilla a bordo de creo que era o primer maquinista de la Armada, de Tui, Jaso, apellidado, a gran sorpresa suya que teñan dentro unha obra de General de los Ríos. Un maquinista da Armada que tiña a bordo unha obra de General de los Ríos. É un corpo oculto, non? E, sobre todo, o corpo de maquinistas. Atentos a un par de cifras. No ano 36, o corpo de maquinista tiña 428 componentes. No ano 42, 79. Nese período, morrera 49. Estaba no exilio 55. Por baja ou expulsión, 199. Cando foi mirar baja ou expulsión, comprobei que a maioría eran expulsiones. Digo, 328, 79. E, 1
Vou rematar con unha certa crudeza, pero cun componente poético. Hai o mariñeiro del Jaime I, ten unha autobiografía que comprei na librería Neas de Coruña, accidentalmente, porque a vi, Manuel Gantes, que se titula El Jaime I, el Potenque en español. Cando era un señor bastante de derechas, por certo, porque este home que fixo a guerra no bando republicano, por fin conseguiu chegar a Coruña desde Cartagena en circunstancias inverosímiles, e finalmente unha familia ben levada, e estuvo preso de xuño do 39 a maio do 40. En Ferrol habilitaron, na base naval de la Graña, habilitaron unha especie de campo de concentración, co que din, por certo, investigando sobre mariños de guerra, alemanes internados ali nos anos da Guerra Civil Mundial. Din con ese campo de concentración, poquito, moi pouquiño, accidentalmente. Este home fai as súas memorias e remata deste xeito. La parte máis deprimente de la prisión era cuando, al atardecer, sacaban a alguén de la nave para emprender de madrugada un viaje sin retorno a la eternidad. Por si non abonda, teño dúas citas que unha vai sorprender. O autor é Felipe Bello Piñeiro, precisamente porque atopei os seus diarios, que eu vivo no Seixo de Mugardos, en frente a Ferrol, e hasta o ano 77 tiñamos lancha de pasaxe, non? Bien, entonces, dice, miren a frialdad, nos pasó por babor una lancha que dijeron llevaban de la Graña a la Punta del Martillo a unos que iban a fusilar y que iban cantando. A miña sorpresa foi sorprendente que iban cantando. E pensas en la Internacional, en cosas parecidas, ¿no? Pero claro, suboficiales de la Armada cantando en la Internacional, poquitos, ainda que fueran republicanos, ¿no? E menos naquelas circunstancias, ¿no? E entonces me encuentro con, se alguén sabe algo máis desto, porque teño unhas fotocopias dunha cosa mecanografiada, sei de quen son, non sei que me as dio. Emilio Santos. Y allá, en la Punta del Martillo, el pelotón de ejecución escuchó la última canción de unos hombres que, pasados unos minutos, entregarían su alma a Dios. Dous amores a vida guardarme fan, a patria a que adoro e o meu fogar, a familia e a terra onde nascín, sin eses dous amores non sei vivir. Con certeza, Salvador Golpi como poeta e Xosé Valdomir como músico estarían tan orgullosos como tristes. E con isto e un bizcocho, moitas gracias, Bernardo. Tamén, vamos, exquisito cos tempos, a pesar do particular estilo que nos caracteriza. Cheo sempre de... Vou dicir unha cousa, que mire, señora, os do Seixo e os de Legorreta de Guipúzcoa, xuntos, somos así. Moi ben, no, que sempre fan ameno, quero decir, pois, o teu relatorio, non, do que me consta que tivetes que suprimir moito en aras precisamente de respetar o tempo. Así que agora damos paso a Eliseo Fernández, que tamén licenciado en Documentación pola Universidade da Coruña, que traballa precisamente no Arquivo Intermedio Militar de Ferrol, onde ten as fontes aí chamando todos os días, non? E que ten unha importante produción sobre temas de movimento obreiro e de anarquismo en Galicia, e a quen aproveito un público para agradecer os vos consellos que lle deu a un doutorando meu hai pouco para que rematase a súa tese de doutoramento con éxito, non? Así que dito en público, vale? Eliseo, el vai a presentar un relatorio que leva por título Fuxindo da represión, as evasións por vía marítima baixo a dictadura, e que de algún xeito, a pesar de ser 4 relatorios, bueno, pero que seguiron un certo tamén orde temática, pero tamén cronolóxica, non? Para dar paso a outros temas que quedan abertos cara ao futuro. Cando queras. Moitas grazas ao Consello e, sobre todo, tamén a Fran por contar comigo para intervir neste acto. O meu tema é o das fugas, as fuxidas por mar no tempo da Guerra Civil e na inmediata posguerra, incluso. E é un tema do que realmente eu, cando comecei a investigar,
non se sabía prácticamente nada. Así que, por exemplo, coñecía unha fuxida famosa que houbera en Ferrol, a do Ramón, da que despois rematei facendo un libriño, pero si me parece significativa esa ausencia de fontes, a ausencia de información sobre o que era unha época e un tema escasamente tratado na bibliografía. Non había moita investigación e, bueno, Dionisio, que traballou comigo no libro sobre a CNT no anos do 36 ao 76, pois tomamos contacto con todos os consellos de guerra que se fixeran pola xurisdicción naval e conseguimos afondar un pouco máis neste tema, pero sí que é verdade que xa nos tamén pasa un pouco o que decía Emilio, que nos cruzamos coa memoria oral, cando os que quedaban pois iban esmorecendo, pois nós nese momento mellor non tiñamos a documentación e información para facer seguramente as preguntas axeitadas e conseguir saber moito do que posiblemente se fora perdendo. É por iso tamén que esta historia das fuxidas é unha historia incompleta. Sabemos unha parte da historia que está nas causas, pero hai outra que non está, que aínda se cadra por algunha vía pode aparecer información que enriqueza e que dé a coñecer unha parte que aínda está tinxida de oscuridade. Como xa comentou Dionisio, o mundo do mar e a influencia que ten en todo o litoral galego as organizacións sindicais, o que fixo que fora un conxunto poboacional de toda a costa, a República da Costa que decía Emilio, altamente organizado, altamente concienciado, e cando se produciu o golpe militar, pois participou na resistencia. Esta é unha fotografía dunha manifestación do 20 de xullo do 36 na cidade da Coruña, unha manifestación que significativamente foi convocada polas sereas dos barcos para chamar a resistir contra o golpe militar, porque era unha cidade onde o sindicalismo pesqueiro tiña unha grande forza organizada. E a xente que interveu nesa resistencia foi perseguida. Toda a xente que participara nesta manifestación e en outras e en actos de resistencia foi perseguido. E foi por iso que tivo que fuxir escapando unha represión que se fixo salvaxe desde o primeiro momento. Hai que pensar que eu creo que todas as cifras igualan un pouco a represión en toda Galiza, no sentido de que os meses finais do ano 1936 foron os da represión máis salvaxe, non só pola represión que ten comentado Bernardo pola vía xurisdiccional militar, que esa era máis lenta, non interesaba, senón sobre todo a represión paralegal, fusilamentos extrajudiciais, que se converteron no grande ferramenta para atacar a xente que participara na resistencia, pero non só iso, senón que tamén o que quería na cente dictadura era poñer un puño na mesa para que todos os protagonistas dos momentos dos tecidos asociativos do período republicano pois foran eliminados de algún xeito ou como diría, controlados, e tamén para evitar incluso que ese tecido volverá a resurdir de algún xeito, como digamos, tomando como experiencia negativa para eles, para os da nacente ditadura, a ditadura de Primo de Rivera, na que cando rematou houve un renacemento de todo o tecido asociativo que houbera anteriormente. Entón, eles conseguiron, realmente, por esa represión salvaxe, pois eliminar a xeración que protagonizara todos os movimentos sindicais, pero tamén eliminar tamén a memoria desa xente. A resistencia foi expresión da movilización que existía no mundo pesqueiro, na maior parte dos portos de Galiza, sindicatos conectados entre eles, con altísima movilización e grande implantación, que conseguiron, digamos, desde unha trayectoria que xa te comentado de inicio, de máis de 3 décadas, pois artellar todo ese conxunto que representaba unha ameaza non só para o Estado que nacía, senón tamén, sobre todo, para as élites económicas que no tempo do período da Segunda República viran ameazado non os seus intereses en conxunto, senón as súas ganancias particulares, o sea, unha disminución da ganancia económica que tivera no período. As fuxidas foron continuas durante todos os anos da guerra, se deron prácticamente en todo o territorio
e mesmo se deron incluso despois do fin da Guerra Civil. Esa, por exemplo, é unha imaxe dun xornal francés falando da chegada de 2 barcos, o Teresita e o Carmiña, que chegan de Mugardos en maio de 1939. Por facer un resumo un pouco aproximado, pois houve máis de 70 fuxidas desde portos galegos cara a zona republicana, pero tamén cara a países estranxeiros. Quen fuxía, a maioría deles eran eses resistentes que estaban ameazados por esa pena de morte extrajudicial, eran militantes sindicais que estiveran destacados no tempo da Segunda República, pero tamén desertores que non querían sumarse ao esforzo bélico no bando nacional, xente nova que non quería ir ao recrutamento, tamén mariñeiros que colaboraban na organización das fuxidas e iban nelas, e tamén incluso había nas fuxidas tamén forzadamente tripulantes dos buques pesqueiros que foran acollidos polos fuxidos, pois tamén se viron obrigados a ir fora. Esta é unha historia que é eminentemente masculina, no sentido de que a maior parte dos protagonistas das fuxidas son homes, pero que tamén ten unha componente feminina, non? Aínda que houve algunhas mulleres que participaron, por exemplo, unha delas asesinada na fuxida que comentou Bernardo do Bueva, outra muller que coñecemos é Merenciana Patiño, compañeira dun militante pesqueiro coruñés que marchou, e tamén na fuxida do Santa Teresa nos anos 40 de guerrilleiros tamén ali marcharon varias mulleres. Pero non era só que participaran algunhas mulleres nas fuxidas, sino que tamén, e sobre todo, as mulleres eran as armadanzas de boa parte das fuxidas no sentido de que eran as que facían posibles que se fixeran. No caso, por exemplo, da fuxida do Bo Ramón, a comunicación entre fuxidos que estaban en varios concellos da Bisbarra de Ferrol, entre Serantes, Ferrol, Mugardos, Ares, pois se facían nos mercados, por exemplo, no mercado de Ferrol, as mulleres que iban ali e tiñan xente agachada, intercambiaban ao tempo que os produtos do mercado mensaxes para organizar a fuxida, eran as que proporcionaban tamén o refuxio a todos estes homes e foron as que finalmente fixeron posible tamén, xa na súa última fase, a organización das saídas. Como vos decía, moitos eran desertores. Esta é unha foto de rapaces que estiveran agachados no Monte Pindo nunha bolsa de fuxidos que se fixo bastante coñecida na época, que ainda hoxe é recordada naquela zona, porque era unha zona de difícil acceso e nela había moita xente que estaba ali escondida, que non quería ir ao servicio militar, e algúns deles decidiron marchar fora. No recorte de prensa, non sei se se lee, pero eles declaran a prensa británica, cando chegan ali, que non queren asasinar e tampouco queren ser asasinados. Ese, digamos, era a mensaxe. E tamén é importante, despois falarei diso, porque era tamén unha forma de que o que estaba pasando na Galiza chegara á opinión pública internacional e tamén á zona republicana. Este tamén é da mesma fuxida, tripulantes do barco que xa non teñen o puño levantado, non sei se serían dos que colaboraron na fuxida ou dos que foron forzados, pero no caso eran tamén dos participantes. A cantidad de portos dos que se saiu, como vedes, é unha lista longuísima. Neles está colocada unha cifra aproximada das fuxidas que se produciron en cada un deles, e o que vedes é que está moi repartido por toda a costa, pero que hai algunhas localidades, Corcubión, Miño, Malpica, Vigo e sobre todo a Coruña, onde abonda moito máis a cantidad de fuxidas, en parte, evidentemente, pola maior implantación do sindicalismo pesqueiro, tamén pola maior forza da represión. E os portos de chegada tamén foron moi variados. Ao principio, as primeiras fuxidas que se produciron nos primeiros días do golpe militar foron en dirección cara a Francia, porque non se sabía, ou cara a Portugal, porque non se sabía nese momento o que estaba pasando noutras latitudes e se a costa cantábrica estaba máis dos republicanos ou estaba máis dos nacionais. Mais adiante, cando xa había información da situación da guerra, pois xa se sabía que en Asturias estaban os republicanos, en Euskadi tamén, e foi ali onde se foron dirixindo algunhas das fuxidas. Pero principalmente despois tamén, cando xa caen Asturias en outubro do 37,
e cae tamén Euskadi, pois as fuxidas se dirixen a Francia, a Gran Bretaña, a Portugal e mesmo a Marrocos. Esta que vedes aí tamén é unha imaxe da fuxida do vapor Arcale nos días primeiros do golpe militar, que foi ao porto francés de Saint-Nazaire. Esta tamén é unha imaxe que está relacionada con esa fuxida do Arcale e é representativa tamén de algo importante. Non sei se leerá un pouco ben, pero bueno, aí ven a localidade de onde estaban os fuxidos que marcharon no Arcale, e esta é unha fuxida característica desa primeira época, do primeiro momento en que despois de que se ve que a resistencia é imposible, de que as forzas populares son derrotadas, pois xa a xente busca a saída en barcos pesqueiros nese primeiro momento, nos primeiros días, creo que marchou 26 ou 27 de xullo. E aí hai militantes de Cariño, sobre todo, que era de onde saiu o barco, pero tamén hai militantes de Viveiro, militantes de Ferrol e algún da Coruña, porque os de Viveiro e os de Ferrol, algúns deles foran a defender Coruña e despois, sabendo que en Viveiro había, digamos, ali xente concentrada e controlada o porto, pois foron ali para embarcar. Ademais destas saídas do Arcale, pois está o San José número 2, en Insuela, en Palmeira, o Santa Eulalia e Santa Rosa, que marcha desde Muros, e ali se concentra a maior parte das autoridades de toda a zona da Barbanza, o Don Tomás de San Cibrao, e hai tamén fuxidas deste estilo en A Coruña, en Ribadeo e en Bouzas. O feito de que houbera tal cantidade de fuxidas na cidade da Coruña, ata o punto de ser 14, pois o que ven a denotar é que había ali unha organización. O Sindicato de Despertar Marítimo, do que ten falado Dionisio, pois era o que o congregaba a todos, o Despertar Marítimo, entendido como sindicato de da industria pesqueira, pois tomou a responsabilidade, unha vez vencida a resistencia, de tentar organizar fuxidas. E xa en setembro de 1936 xa empezan a traballar e consiguen unha das primeiras saídas, que é a do Sagrado Corazón de Jesús. Eles o que fan é poñer en contacto a tripulantes que non eran sospeitosos para as autoridades, poñerla en contacto con fuxidos para artellar a saída cara a zona republicana ou cara a Francia. Na cidade da Coruña había unha grande cantidade de militantes agachados de todas as tendencias, e esta fuxida da que vemos unha imaxe da chegada a Asturias é unha chegada a Asturias de 23 fuxidos na embarcación Conchita, que tamén eles chamaron La Libertaria, que era unha embarcación comprada polos propios fuxidos, e na que chegaron a Asturias estes 23 fuxidos, que parte deles foron despois mandos do Batallón Galicia. E iso tamén é significativo, porque a maior parte da xente que se marchou nestas fuxidas o que o fixo para incorporarse a loita no bando republicano. Eran a maior parte militantes da CNT, pero tamén de outras organizacións. E, ademais, eles, a parte de integrarse moitos no Batallón Galicia, tamén formaron parte das agrupacións galegas dos partidos e sindicatos que se fixeron na zona republicana. Hai unha listaxe das fuxidas que houve desde a Coruña, o Sagrado Corazón de Jesús, o Conchita, o Constante Veiga, toda esa lista son das fuxidas que se poden considerar que seguramente estiveron organizadas polo Despertar Marítimo. De todas elas, o Despertar o que fixo foi poñer en contacto tripulantes que eran partidarios da República, militantes sindicais, para poñelos en contacto cos fuxidos e facer todos os preparativos que fixeran posibles esas fuxidas. Aínda así, houve bastante delas tamén que foron fracasadas. Na zona da Coruña, por exemplo, o das Sisargas, con 11 persoas executadas a consecuencia dos preparativos da fuxida. A fuxida do Portiño, tamén, con 3 afogados e 15 persoas executadas. A fuxida do Explorador, tamén na Coruña, con 5 executados, e o Tres Hermanos, tamén con 3 persoas executadas. Iso tamén o que nos está falando é da intensidade co que o novo Estado está intentando reprimir aos organizadores das fuxidas, porque a maior parte da xente que está aí non son os organizadores, sino xente que quería marchar. Algúns deles mozos en idade militar,
e, sin embargo, son executados. E iso que nos estaba dicindo é que había un fortísimo interés en que esas fuxidas non se produciran, que non houbera, digamos, esa imaxe da xente que marchaba cara a zona republicana, e para iso as autoridades franquistas están tomando toda unha serie de medidas intentando evitar esas fuxidas. Están tomando medidas que son pois evitando que militantes sindicais embarquen nos barcos, poñendo tamén tripulantes que son falanxistas ou xente, digamos, das milicias. Están tamén racionando o combustible e os alimentos para evitar que os barcos poidan facer longas travesías. Están poñendo vigilancia nos portos e nas bocas das rías e tamén en alta mar por buques de armada para interceptar os barcos e controlar as súas saídas. E están tentando cada vez facer máis difícil a posibilidade de que haxa fuxidas. E tamén está chegando unidades da policía especialmente dedicadas a intentar desmantelar esas organizacións clandestinas para evitar as fuxidas. E froito delo son a maior parte destas fuxidas frustradas. Algúna delas tamén por un erro, como por exemplo a do Portiño, porque a xente que iba á zona do Portiño, debaixo do Monte de San Pedro, na cidade da Coruña, a embarcar ali tentaban, digamos, que varios barcos que saían do Porto da Coruña os recolleran ali para marchar cara fora, pois algunha xente que iba a esa concentración de militantes que foron avisados por mulleres e por nenos para concentrarse ali, pois se equivocaron e unha persoa das que lle preguntaron pensaron que estaba implicada na fuxida, non estaba, e entón os delatou, deu o aviso, e entón a fuxida se frustrou e aí foi tamén como varias das persoas implicadas morreron afogadas. Tamén a fuxida do Boueva, xa no Berbés, pois foi outra fuxida frustrada, na cal morreron 8 homes e unha muller, e o que decía Bernardo, o tripulante que os axudara, foi condenado a morte e executado. O modus operandi das fuxidas era moi variado. Había desde pequenas fuxidas máis ben individuais ou en grupos pequenos ou locais, ata as fuxidas organizadas polo Despertar Marítimo, onde se xuntaba xente moi variada, que estaban agauchados en sitios diversos, que se lles daban unhas consignas para xuntarse e para ir ás zonas de embarque, que a veces non eran as zonas onde estaban os barcos, non se entraban directamente nos barcos, ou ás veces iban en pequenas gamelas cara a zonas máis alonxadas, ou mesmo nas rías, por exemplo, na Coruña, no chamado na Boia das Ánimas, pois era unha zona onde se concentraban ali, ou se concentrou en algunha ocasión, un bote con xente que ia fuxir, e cando xente que estaba en contacto con eles e que estaba como tripulantes dos barcos ou que se meteran dentro dos barcos para tomalos, ao sair o barco do peirao, tomaban o control do barco e ian á Boia das Ánimas, recollían ali a xente que quería fuxir e marchaban. O caso final era ese, o de que os barcos fixeran os recorridos máis normais que facían todos os barcos que saían a faenar para evitar despertar sospeitas e que foran interceptados. A represión, como digo, foi fortísima, non só a extrajudicial, que foi especialmente dura nos últimos meses de 1936, sino que tamén atinxiu pola vía da represión judicial militar pois a todos os organizadores das fuxidas que foron capturados, a todas as persoas, aos fuxidos que foron detidos e tamén as mulleres que interviran naquela organización das fuxidas. Esta é unha causa judicial pola fuxida do Monte de San Pedro, esa imaxen, e, como vos dixen, foi seguramente a que pola vía judicial tivo un maior número de asasinatos e de execucións pola vía legal. A maior parte das causas está como a causa de terra, pero a maior parte das causas, cando foi por interceptación de buques e por fuxidas por vía marítima, foron seguidas pola xurisdicción naval. Ao cabo, entre os meses finais de 1937 e o inicio de 1938, a rede do Despertar Marítimo comezou xa o seu declive, en primeiro lugar porque algúns dos implicados xa foran marchando nas fuxidas que tiñan organizados, outros foran detidos, e nesa altura tamén cando Manuel Montes, que fora o grande organizador da rede de evasión do Despertar Marítimo, foi detido xunto ao seu fillo Carlos
e os dous foron asasinados, executados, e aínda hoxe non temos nin nós nin as súas familias constancia de onde están enterrados, porque foron vítimas desa represión extrajudicial, extralegal, pero tamén da desaparición, do feito de que os seus cadáveres nunca chegaron a aparecer. Entón, a partir desa altura, pois xa as fuxidas da Coruña empezan a diminuir, a actividade clandestina xa ten outro carácter menos organizado e xa todo vai doutro xeito. Como comentei e adiantei xa antes, as fuxidas tiñan, digamos, ese valor de sacar a xente fora, pero tamén tiñan o valor de que sacaban tamén a noticia do que estaba pasando na Galiza. Entón, a prensa internacional comeza a refletir, e aquí estás vendo unha portada dun xornal inglés tamén falando da fuxida de Elas e tamén falando dos fuxidos e dando información do que estaba pasando aquí. E iso era tamén un xeito de combater o fascismo que se estaba imponendo, o de informar da represión salvaxe que se estaba producindo. E é algo que tamén ten moito que ver, por exemplo, tamén co que a prensa republicana que se está publicando na Zona Leal, que está recibindo noticias tanto dos evadidos desertores por terra como dos desertores ou evadidos por vía marítima que están chegando a portos leais, que están dando información da represión e todas as novas que hai na prensa da xente que foi asesinada, pois están sendo dadas por esta xente. Están dando unha comunicación que non existía e que está axudando tamén ao goberno da zona republicana. Hai moitos exemplos e en toda a prensa internacional foron recollidas novas de fuxidas por vía marítima. A fuxida do Constante Veiga, que son 3 militantes que tomaron condenados a morte, entre aspas, porque non foran condenados, pero que se sabían condenados a morte, un deles o fillo do general Caridad Pita, que tamén chegaron a un porto francés. Creo que o Rafael de Palacio, que foi outra das fuxidas que se produciu desde o Porto de Vigo, e tamén a prensa inglesa recolle a nova da súa fuxida. É moi curioso que na zona de Ferrolterra as dúas fuxidas, as grandes fuxidas que hai, prodúcense despois xa do final da Guerra Civil. No ano 1939, en maio e en xullo, fuxen na primeira fuxida desde o Porto de Ferrol unha parella de mugardos, o Teresita e o Carmiña, e desde o Porto de Ares marcha o Ramón, que leva ao exalcalde de Ferrol, ao último alcalde republicano Antonio Santamaría, e ao último alcalde republicano de Ares, que era Benito Feijóo. E tamén París Soar, non se ve moi ben, pero aí as fotos que vedes á parte esquerda, as dúas fotos que hai no lombo, esas son dúas fotos da chegada a La Rochelle do Ramón en xullo de 1931. Non se sabe moi ben o motivo exacto de por que en Ferrol esas fuxidas se produciron despois. Quizáis non tiveran as condicións digamos, organizativas que tiñan, por exemplo, na cidade da Coruña, quizáis agardaran a que a vigilancia fora algo menor, como era o caso nesta altura. O caso foi que no primeiro das embarcacións os fuxidos no Teresita e Carmiña entran pola parte traseira no momento que van a sair a faenar, toman unha das parellas e xa en alta mar toman a outra para evitar que dera a voz de alarma e chegan a Francia, a Brest, e no caso do Ramón, pois os fuxidos, que eran 27, un número bastante alto, pois disfrazados de gardas civís, cando está o barco preparándose para sair a faenar, pois se achegan a él, o toman e dicindo que son gardas civís e que pensan que pode haber fuxidos dentro, obrigan aos tripulantes a meterse os ollados para que non den a voz de alarma e saen a faenar como saía normalmente o barco e chegan a Francia despois de queimar boa parte da chamada da cuberta de madeira, porque era un buque de vapor e se esgotara o carbón, por eso que vos comentei antes, da falta de combustible ou racionamento de combustible. Ao final, en todo o litoral galego hai toda unha serie de nomes que quedan na memoria, que son os nomes de todos os barcos que foron marchando da terra. O Ramón Galdo, desde Espasante, o Novo Enden,
o Cabo Finisterre, de Fisterra a Corcubión. A veces poño Fisterra a Corcubión porque o barco era de Fisterra, pero marchou do porto de Corcubión, ou ao revés, o Nueva Marujita, de A Pobra, o María do Carmen de Miño, a cidade de Montevideo, de Malpica, toda esa listaxe de barcos que ao final son barcos que quedaron na pequena memoria das comunidades como eses barcos que conseguiran marchar hasta ao final, xa nos anos 40, o Santa Teresa, que marcha levando a unha boa chea de guerrilleiros da zona norte da provincia da Coruña e de Lugo. Ao final, o mundo mariñeiro pois era escenario da loita de clases e foi tamén neste momento, e era unha parte da historia, creo que da nosa memoria esquecida, que é unha historia tamén de Galiza no mundo, porque é unha historia tamén de como nese momento a xente mirou Galiza a través da xente que chegaba a outros países fuxida daqui, fuxindo da represión, e neses momentos en que, igual que hoxe, tamén o mar parece ser unha fronteira, pois tamén na época da represión franquista o mar era unha fronteira. O que pasa é que había unha xente que tiña os saberes necesarios para salvar con máis facilidade esa fronteira, que tiña unha conciencia para querer saltar esa fronteira e marchar a outra zona para seguir combatendo o franquismo, e tamén eran xente que estaban organizados e por iso puideron con máis facilidade organizar esas fuxidas. E esa é a historia que hoxe vos quería contar. Moitas grazas.